Estamos aquí, non? Bueno, pero agora non se vai enganchar a xente e todas estas cousas, sabes? Entón, despois arrancamos a 8. Todos nerviosos. Ai, que sei, cosas especiales. Hoxe temos aquí unha festa rachada, Marquesa. Vamos a facer fideos despois aquí. Vas utilizar o leite? Sí, porque tengo que facer medio litro para facer para a fariña que falte, facer o litro da cousa. Moi ben. E despois queda, que se come aquí. Tiene mañana das... Teño liado. Pois, a que vamos a tener as apas, xa levas feito. Logo. E a masa tamén. E deixo che quedar os tiraditos. E xa facer este... Xa che fai xí. Xa temos enganchados, xí. Xa empezan a engancharse xa. E, sí. Uxía está, mandanlle mensajes ou Madrid para a xente desde calquer parte do mundo. Entonces Uxía está lendo. Se hai dúdas ou preguntas, ela transmite, nos fala, como se faláramos cara a cara, efectivamente. Entón nos di que nos pregunta esta señora desde non sei onde, que a ver como se fai isto, ou como se procesa aquilo, ou calquer outra cousa. Ou ten outra. Estas cosas nos tienes que ter preparado antes, porque a miña mente non é tan xeito. Pero Uxía fala comigo. Este é un jodido problema. Xa somos 8, verdade? Estamos. Bueno, nós, como vamos a de audiencia? Uxía, hai moita xente? Xa temos aí. Bueno, boas tardes. Boas tardes. Benvidos. Hoxe xa vedes que, xa vedes que temos compañía. Temos aquí a Marquesa da Estrada. Aí vai. Ela é Clara. E nada, bueno, é unha gran cociñeira, é unha amiga miña desde fai moitos anos. Moitos. Podería ter eu 20 tantos anos. 20 e pico anos. Podería ter eu cantos? Eres un nene. 16, 17 anos. Por aí, máis non. E como nos levamos tan mal, moi mal, sempre andamos a paus, pois temos viaxado por moitos lados do mundo. Efectivamente. Entonces, hai moitas cousas das que temos que aprender e eu son partidario sempre de recurrir á xente que ten unha bagaxe, que ten chicha, que ten algo que mostrarnos, vale? Que ten algo que ensinar. Co cual, hoxe vamos a deixar unha parte da receita, bueno, unha parte non, vamos a deixar unha receita completa. Eu vou botar unha man, ela vai me mandar e eu fago, certo? Certo. Vale. Eu obedezo, jefa. Entón, ela vai facer as cañiñas estas que vamos a facer do carballiño, non? Pero temos aí unha cousa. Nós colgamos unha receita nas redes, como sempre, colgámola uns días antes para que vos vayades tendo os ingredientes, pero esa valemos, quero dicir, esa receta podedela facer sin ningún tipo de problema, están os ingredientes casados e todo. Pero hoxe vades a coller papel e lápis. Porque ides comeron as 8 millóns cara do carballiño. Bueno, espera. Non desprestixes este carballiño. Está claro. Vale, se di a Marquesa que está claro, está claro. Entón, vades a tomar nota da receita de Clara. De tal xeito que vades a ter dúas. Entón vades a ter as referentes as do carballiño de toda a vida e vades a ter a receta de Clara. Vale? Entón, papel e lápiz e ide tomando nota de como vamos facendo estas cousas, ok? Bueno, Clara, esperad, vamos a ver un pañiño e vamos paso a paso, vale, Clara? Vale. Permíteme isto, cando remate vostede. Bueno, se nos vedes así nun tono coñero é porque A confianza é moita confianza. Ela é como a miña abuela, a miña nai, vale de todo. O sea, que confianza absoluta. Se vedes que estamos moi coñeros non vos extrañar, Para min ela é a Marquesa porque é a que manda. E para min ela é o conde. Eu xa me deces. Así que, Marquesa, por onde arrancamos? Pois arrancamos amasando, facendo amasar as cañitas. Facendo unhas alas cañitas? Sí, vale. E entonces, rompendo o protocolo, sí. Como ti mandas, pero eu fago o que quero. Perfecto. Pois eu, en vez de amasar no bol, vou amasar encima da mesa. Vas a amasar encima da mesa, directamente? Sí, porque a masa está feita cando encima da mesa non hai ninguna gota de farina. Pero mira unha cousa,
Non vai chegar moita cociña. Que despois E despois eu limpo. toca non limpar a mí. Non limpo. Si, a hoxe traio que invitar e vai limpar ti. Vai amasar, pois veña, arranca motores, que precisas? Quéntame unha pouca agua e cántame esa mantequilla. Vale, podo mesturar todo ou ten que ir por separado? Non, por separado. Por separado. Xa empezamos a ter. Pois vouche cantar primeiro a auga. Cántame primeiro a margarina. Vale. Que así aproveitamos despois. Vale. O que queda da mantequilla. Pois ahora espérate. Canto temos aquí de que é margarina ou mantequilla? Mantequilla. Mantequilla, Pero vale. sirve igual margarina. Sí, vale, perfecto. Aquí temos 3 cucharadas soperas. Sí. Vale. E o que nos fai falta para lle botar a masa. Vale, perfecto. Entón, arrancamos 3 cucharadas soperas de mantequilla. Vale, id apuntando. Botamos unhas areas de sal. E aquí dentro tamén. Sí. Vale? No, aí non. Bueno, aí xa está. Aquí dentro, dixen, sí? Sí, pero... Xa me está liando. Botamos na masa unhas areas de sal. Aquí Un pouco. fariña canta tes, máis ou menos. Fariña teño un pouco menos de medio kilo, porque o medio kilo ao mellor fai nos falta despois, por se temos moita agua, se nos saleu moita agua ou moita cousa, non? Vale, entonces nos apartamos medio kilo De fariña e reservamos unha pouca. Feito. Entonces, agora botamos aquí 2 ovos. Vale, 2 ovos para dentro. Queres, mira, podes utilizar este para poñer aquí as cascas, ¿sí? Vale. 2 ovos. Vale. E, a continuación, relamos un limón. Tes aquí o reloj. Moi ben. Ten que ser un limón inteiro, non? Sí, Sí? relamos un limón entero. Vale. Hombre, se é moi grande, pois non botamos todo, como neste caso. Se ese xeito sí, non é? Por eso, entonces non botamos todo. E botamos o zumo tamén do limón. Dese mesmo, o que relamos. Sí, Perfecto. porque como non vai ter moito... non sei, non ten nada. Que ten? Sementes? Ten unha semente que lle vou quitar. Vale. Ese che teña manteiga, eh? Vale, que non teño moi quente. No. Que necesita usted agora? A ver, Pois ponte. agora quero que me quentes unha pouquinha agora. Vale. Espera, que se utiliza o mesmo recipiente. Sí. Parece xa. Sí. Vale, xa manteiga agora, pai? Ou ainda tienes que Sí, pero esperar? non, vale, xa, pero temos que medilo por unha cuchara. A manteiga? Sí, porque vayan as 3 cucharas. Vale. E o que sobra poñémolo naquele plato. Feito. Que despois a mellor fai falta. Aquí van as tres culleradas, que tiñamos. Xa, pero o mellor derretida máis ou menos. Ti bota que 3 cucharadas. Como se dixo toda a vida, o que che queda? Non. Non, ti Non é o botas... que che pida. Non, ti botas 3 cucharadas. Boto che 3 culleradas des. Sí. Unha, dúas, E 3. E tres. E agora, como non temos... pero busca un recipiente para pousar eso, vale? Pues Vou coller aquí unha rondiña, espera. Que temos aquí as conquiñas estas bonitas de Sargadelos. O es que, por certo, se fixo esta semana pasada, ou esta. En que estamos hoxe, venres? Estou perdido no tempo. Fíxose esta semana pasada 100 anos Ai, sí. do nacemento de Díaz Pardo, o creador Sí. de Sargadelos, que tamén estivo migrado en Argentina. Mete máis un pouquinho. A uiña, moi ben. Así que xa vedes que os grandes, este tenen a morna tamén, verdad? Sí. Vale, perfecto. Vou dar un pouquinho de temperatura así rápida. Que casi todos os galegos que fixeron esa historia estiveron todos emigrados. É dicir, o noso himno galego fíxose na Habana. Lembraste que nós estuvemos na Habana? Sí, Ben, no centro galego. donde tuvemos a Castelao, a Dieste, donde tuvemos a todos estes personaxes, sí? Me chamou outro día Gerardo para saber a ver como estábamos. E preguntou-me por ti. Vamos deixando amigos. E como liamos, Morriña, temos a clara. Sí, bótame aquí un pouquinho. Canta que eres. Unha pouca. Unha pouquiña. Espera, que vamos a apartar para que a xente vexa. Pareceche? Sí. Feito.
Facemos agora repaso de todo. Ti avísame, Non te preocupes que despois nos queda líquida, ten que quedar máis ben blanda. Ten que quedar blandinha. Blandinha non, pero máis ben blanda. Vale. E se tal, pois Temos fariña. Para matar, por eso non botamos o medio kilo, por culpa de que se nos queda moi líquida, Será por fariña. pois ter para botar. Bueno, non botar máis. Así? Sí. Vale, mira, aquí debín de poñer como medio litro de auga e me desobra ainda como medio vaso. Vale? Pódese medir por un vaso de auga e botar medio vaso, que non chega. Medio vaso máis. Bótase un pouquiño máis, pero vai seguir botando un pouquiño a pouco. Mira, claro, este sería... Espérate, un segundo. Bueno, cando teñamos lista, facemos un repaso de ingredientes e de cantidades, parecece? Sí. Para que a xente teña ben claro, sobre todo Vale. os que se van incorporando agora. Vale. Lembrade, preguntas e cuestións, todo dúbidas, todo o que teñades, ide escribindo, que xa sabedes que o recibo xeno lo vai transmitindo, vale? Non vos esquecer de nada, aparte que esta receita garantízovos que é boa, porque a donde chegan as cañiñas de Clara hai tortazos, verdade? Pois, A xente parece. hasta agora, sí. Hasta agora sí, pois vai seguir sendo así, así que xa veredes. Pero agora... Que precisas, Unha fariña? pouquinho de fariña, bótame aquí un pouquinho de fariña máis. Chegache. Un pouquinho máis. Moi ben. Vale, Así? así. E tens que despegar ben do mesado, certo? Sí. Moi ben. Ten que separarse de todo. Bueno, xa sabedes que as masas para amasar non se poden amasar de calquera maneira. Hai como se tuviéramos lavando a roupa. Aquí, alá, aquí, alá, aquí, así. Non estar aí ben. Atentos. Bótame aquí outro pouquinho. Moi ben. Vas lavar as mans? Sí, Vale. Vas a precisar máis fariña para más? sí, un pouco máis. Sí? Sí, sí, bótame. Aquí, na túa mão? Sí. Así? Para que me vaya a secar con ganas. E agora pásasme para aquí a mantequilla, para que... Máis mantequilla? Sí, a mantequilla que tes ali con unha cuchara, bótame na man, Vale. para que a masa non se me pegue as mãos. Ok. Na man? Sí, así, xa está. Para que saibades, se eu quero comer cañas ricas, fillos elas, non as fago. Así que, para que vexades. Menos traballo. Home, xa non é que de traballo, que non saben igual. Cada cousa, non? Sí, sí. Cada maestrillo o librillo, non é? Sí. Pois xa está, non hai máis que dicir. Bueno, esta masa só ten un defecto, que hai que enmazala moito. Darle moitos golpes. Sí? Sí, Vale, pois, pero xa estaría a masa feita, claro. sí, Vale, entón, facemos repaso. sí. Vale, tiñamos medio kilo de fariña. Dese medio kilo de fariña, reservamos unha pouca, imaginadevos, como 100 gramos. Por aí. Vale, como 100 gramos. Facemos un volcán, poñemos un chisco de sal, vale? Sí, 2 ovos sí. e 3 culleradas sopeiras de manteira derretida. Morna, olliño, vale? Relamos un limón, incorporamos o zume de medio limón. Do limón inteiro. Ah, do limón inteiro. Vale. E, por último, vamos a ir incorporando un pouquiño de fariña se é necesario. E, para que non se nos pega máis as mans, outra cullerada de manteiga. Certo? Sí, podes botar unha cullerada ou unha boquiña así nas mans, para que as mans non se peguen A masa. para que a masa despegue das mans, para que as mans teñan grasa e non se nos agarra a masa nas mans. agarra nas mans. Perfecto. Entonces, terminaste. Sí, terminei. Esta masa está amasada. Todo o que hai que facer, Non me rompo lo que sabe, que chamo a jefa e paga. pero isto é para que vexades como é que amasar. A golpes. A golpes. Cantos Hai que golpes darlle vamos a polo dar? menos 6 ou 7 golpes, hai que darlles. Vistes? A golpetón. Entón, 6 ou 7 golpes. Sí. Vale, pero ahora teño unha cousa clara. Que? Estaría así. Así está. Vale. Xa está. E xa está. Sí. A masa está. E ahora que temos que fazer con ela? Pois Repouso. esta masa hai que botar un poquinho de fariña no fondo dun plato ou dun cuenco, botar un poquinho de fariña para que non se pegue e Sí. deixarla repousar 10-15 minutos. Solo. Solo. Vale, pois ahora
vamos a facer o truco, que é que Clara xa veu co traballo feito da casa. Hoxe a mañan estivo me chamando, preguntándome que levo, que non sei que non fai falta, que non sei por qué, porque ela estaba adiantando o traballo, para que hoxe non freemos, vale? Entón, aquí xa ten a súa masa preparada. Sí. Pero antes de facer esta masa, non sei se facer a crema pastelera. Antes de... Pois vai a crema pastelera. Sí. Sí? Vas a facer unha crema, pois deixa aí a masiña, fago chisito, esto fora. Parece, Bueno, xa ves que non che ensucié moito a cocina. No, a verdad que eres venciadilla. A verdad que non hai queixa. Contigo. Xa non che fai falta algo. Ahora. Bueno, Clara quería facer a súa crema pastelera. Porque eu lle dixen, Clara, xa temos feito en varios programas. Pero ela quere facer a súa. Entón, que faga a crema. Entón vai facer as cañiñas de comezo ao final. Cando eu se non queres que faga, nos faga. No, pero eu quero facelas porque a crema pastelera miña non é a crema pastelera que fai todo o mundo, porque non leva... A miña crema só leva limón, non leva outra cousa. Limón e ovo, farinha e azúcar, é o que leva. Non leva nin vainilla, nin canela, nin cousas raras. Perfecto. Pois facemos caso á marquesa, que é que sabe, de acordo? Entón, que precisas? Un cazo? Preciso un cazo. Vale. A tisola esta vou a poñer aquí temos o aceitinho para despois fritir as cañiñas, vale? Entón, Media... canto precisas? Medio litro de leite para... Medio litro de leite. Para poñer a ferver con... Pois espera, que temos aquí as ferramentas todas. Vale. Aceptas barco? Sí. Perfecto. Botamos aproximado, non ten que ser aí... Exacto, de todo. No, non ten que ser esa. Ao final vai ser o que che pida. No, isto sale exacto. Sale exacto, si sale exacto su día la vai a misa. Sale exacto. Lume. Sí, lume. Perfecto, que precisas? E unha sardinha de sal. Un poquinho de sal. Para que non nos quede sosa. Exactamente. Unhas sardinhas pequenas. Listo? Vale, máis. Entonces, aí botamos a reladura do limón. Reladura ou pé? A reladura. Reladura. A reladura, porque está mellor. Está máis rica. É mellor a reladura. Está pé. Colle un que este máis grave. Esa non. Esta. Xa está. É que ti fes todo ao teu xeito. Sí. Entón, ao rapaz, como lle falta un fervor, Claro. vale. Limón inteiro. O limón inteiro, sí, o limón inteiro. Pois relamos ben. Pois eu, se fago algo calino, que non quero que as cañas estén Se tan mal... teña mansa, que despois eu quero comelas. Bueno, eu e todos. Pois claro, mira, antes que facemos isto, ti non tiñas parientes tamén por aí por fora? Como? Que? Sí. Parientes? Sí. Ui, meu pai foi emigrante en Venezuela durante 20 anos. En Venezuela? Pero en que parte de Venezuela? En Caracas. En Caracas? Sí. E cantos anos botou? 22 anos. 22 anos. E teu irmão, ao final, E meu irmão foi emigrante a Venezuela despois de haber morto meu pai. Ele a facer cargo das cousas que había ali. E estuvo ali 2 anos. A cada 2 anos, deuse. Deuse. Sí. Pero eu sigo tendo familia, pois unha cuñada de un irmán de miña nai, un irmán de miña nai, un cuñado de miña nai e sobrinho de miña nai. E en donde todos en Venezuela? En Venezuela. Todos en Venezuela. En Bos Aires tamén. En Bos Aires tamén? Sí, primos. Así que temos repartidos por medio mundo. Mira, aquí poñamos a reladura, o Sí. sal, agora temos que botar os 200 gramos de azúcar 200 gramos de azúcar. e a ferver. Os que tes aquí tasados. Esos están aí xa. Sí? Vale. Medio de leite, reladura dun limón e 200 de azúcar. Efectivamente. Poñémoslo aí e cando ferro botamos a masa. Vale. Entonces, ahora Espera, que teño aquí... No, vamos a ver isto. temos que botar... Que precisas? Este cazo, por exemplo, Sí. botamos o leite que nos queda, Sí. o leite que nos queda, 4 xemas de ovo, Neste caso. sí, Vale. Temos aquí os ovos. e botamos aquí as claras. No, espera, que xa utilizamos esta recipiente que temos aquí, claro. Isto agora non... Non vamos a usar a pamplona, a paseo.
4 xemas, dixen? Sí. Por elas. E a que se dedicaba o teu pai alá? Pois meu pai era carpinteiro, pero agora tiene que dedicarse á construcción. A construcción? Tiene unhas areneiras tamén, unhas areiras, para recoller a area no mar, para recoller a area para a construcción. E era unha constructora, Sí? Bueno, eu esa faceta do teu pai non a sei. O que sí que do que sei de teu pai é o que vexo, que son os móveis que están na casa clara, que son auténticas obras de arte. E o que tiña meu pai era que tiña 4 fillos, a súa nai que deixou quedar aquí, e a súa muller que deixou quedar aquí, e era unha exigencia permanente de que todos os días que todos os días Están falando eu de home. que todos os días tiña que recibir unha carta. Nós tiñamos que recibir unha carta dele e ele tiña que recibir unha carta dele. Cando non Pero todos os días, pero todos como? os días. Espera un segundo. Pero como facía logo? Xa as mandaba xa por anticipado? Non. Pois un día escribía a min, outro día escribía ao outro dos 4 fillos, cada día un día a miña nai, outro día a miña abuela. Sí, bueno, pero a comunicación de antes non era tan... non é agora. Non é mandar un mail para recibir todos os días o couso. Anticipados. Pero ele mandaba todos os días unha carta e as cartas co que tardaban chegaban todos os días unha carta sola. Mira tú. Pero bueno, hai arcóns, hai unhas sillas maravillosas, todas talladas, hai unha hamaca. Sí. Porque na casa da Marquesa é unha casa moi humilde, pero unha casa preciosísima. As casas da aldea, de toda a Riga, e o outro día que vamos a visitar ten unha hamaca de madeira, esa de que era de cereixo. Era de cereixo que lle fixo o meu pai a miña abuela. Pero cuidado, todo tipo de detalles esa hamaca. Todo tipo. E ainda está, a día de hoxe o utilizan, o sea, non é algo para ver, é algo para utilizar. Sí. E cando vas a Casa Clara, a Villa Clara, como lle chamo eu, pois está a Marquesa ali, na tumbona. E digo eu... Isto está fervendo. Eso está. Vale, que queres? Eu traía unha fariña apartada, non? 150 gramos de fariña. Rosa. É isto. Pues botamos aquí. Todas? Todo. Moi ben. 150 de fariña. Entón, aquí tiñamos un pouquiño de leite, 4 xemas, e 200... Non, o azúcar xa vai aquí. 200, non. O azúcar xa vai aquí. Aquí que temos as xemas, o leite. Así non sei o leite. Nada máis. Un pouquinho, unha ariña, sabe? E agora? E agora os 150 de fariña. 150 de fariña de trigo. Ala, a voltas. Non temos ningún extravenso por aí, logo. Aí, a ver si alguén nos canta, seguro que nos canta, que en alguma parte do mundo. Ninguén fala, Uxía. Están todos caladiños hoxe. Claro. Home, dixeron, fala... Está a mona aí, entonces... Fala a Marquesa e fala o Duque. Non hai nada que ver. Entonces, Bueno, esa fariña está, non? Eso está. este leite está así. Bueno, entonces temos un coador. Coador teño por aquí. Sí. Eso non me lo dices. Tértelo aí, que un yo. Sí, pero non me teño. Aquí. Porque eu contaba de pasar de los tres. Moi ben. Perfecto. Para que vas a utilizar o coador, Robo? Para pasar esto, para que non lle vai a grumos a crema pastelera. A crema pastelera. Feito. Levántame con lado para arriba, para ver os movementos, para que non ves. Para que non se quede. Axuda, non? O que estamos evitando que se formen grumos. Estamos evitando que se formen grumos e que a fariña quede perfectamente. Eu normalmente paso pola... Cando fago así en frío, os ovos e a fariña e así, o que lle paso é a batidora por culpa de que así... Que quede sen grumos, que queda finiña. Que queda finiña. Queda toda ben ligada. Non hai que pasala polo coador, nin cousa. Moi ben. E agora, que revolvemos... Sí, queres isto para pousar o coador? Perfecto.
poñemos a fervela hasta que nos ferva un pouco. Que precisas? Un pano? Sí, que ainda hai botas. Claro. Ainda non temos ningún estradense polo mundo adiante, hoxe. Hoxe non se comunican con Pois nós, a ver anos. Hai moitos. Bueno, coincidín con moitos estradenses en Suiza. Ah, sí? Sí, nada carai. Claro. Na miña zona, os suizos, a maior parte da xente está todo en Suiza. Porque é máis fácil que ir a Alemania e a Francia. Claro. Xa teño mi familiares, entón e sempre compensou un poquinho máis económicamente, certo ou non? Home, Como fixastes todos, que migrastes, hai que ir a buscar as favas, non? aquí hai... Mira unha cousa, isto Conta. ten lume. Ten lume, que é máis corta. No, digo eu se ten. Ten lume, ten. Non, eu non vou nunca ir. Dei un puntiño máis. Vale, che. Aceptas. Cando vou a ferver, Cando rompa a ferver está. Pero claro, xa tuxo tamén a crema pastelera feita. Entón, temos aí na neveira, vamos a coller e vamos a meter en manga, porque isto hai que traballar en frío. Co cual, o proceso xa o vistes. Repasamos, vale? Facemos repasos rápidos. Sí. Medio de leite, unha pizquiña de sal, vale? Reladura de un limón inteiro. Incorporamos 200 de azúcar, certo? Eran 200? 200 de azúcar. E deixamos que ferva. E 150 de farinha. Espera, non. Aquí, primeiro aquí. Ah, Vale. bueno, isto E che teño que enseñar eu a ti agora. O que me faltaba. eu sempre o diante. Apágame. Apago isto, vale. Entón, é 200 de azúcar. Por outra banda, nun recipiente pulso un pouquiño de leite, 4 xemas de ovo e 150 gramos de farinha. Bateu ben coas varillas e despois o que fixo foi incorporar, vale? O preparado coa farinha xunto co leite. Non parades de remexer e ollade. Para a xente que non queira pesar, ou porque lle é incómodo pesar ou así, o que fan é botar medio litro de leite a ferver, medio litro de leite en frío, 4 cucharadas de fariña e 9 cucharadas de azúcar. E xa está. E xa está. Os que non queiran pesar. E o limón. A mala reladura do leite. E isto xa está. Vale? Entón isto a enfriar. Nos vamos a apartar porque xa vos digo que temos aí preparadas que frixo claro, son moi claras, na cociña de perro. Aí, aí que frío. Vale, despois limpamos aí. Fache falta as varillas agora? Non. Pois deixas aí. Non pasa nada. Bueno, estuviera aquí porque non sucio, aquí non. Vale, non, pero pusas aí no fogo. Vale? Entón, vamos a facer unha cousa clara. O que sobra, faiche facer falta a manteiga. Non, Non? esa hora xa podes Vale, manteiga fora. recoller. Sabes que? Que Sí. podemos botar no... Se está tan templada, Sí. o que podes facer é botarla no cachapiño que tiño. Sí, pero eso facémoslo despois, e recuperamos. E así xa recuperas. Perfecto. Pois eso facémoslo despois, pareceche? Fariña vai che facer faña unha pouca, Na fariña non me fai falta. non che fai falta nada máis? Fai falta aceite. Aceite, vale. Que tal vamos a tempo? Ben, Vamos ver. son e media. Onde botaches a palleta? Seguro que non fai. Mira, Marquesa, está bonita. Eu racho. Non se pode sacar da casa, señora. Ponse como un mapa. É unha pena, non digo, E despois é ela que me berra cando me ve así. Sucio. Como que sucio? Escolarchado. Así, ojalá. Cando vou escolarchado, ahora que vestimos así raros todos, e andas ao mellor cun pantalón medio roto, con cousas así, bueno, como andamos agora, non? Como anda la gente moderna? A ti onde vas así? Si, eu que me dicen, outro día a meus sobrinhos, que lle pasa a Andrés? Quedou pobre. Porque ve todo mal vestido. Garantizo vos que vou a serdiño, limpiño e todo. O que pasa E que eso sí. as moderneces de agora que levas os Venta pantalóns. moderna, cos pantalones rotos, e todas esas E ao cosas. final din, a onde vai este con estas pintas? Entón, claro, Efectivamente, as sobrinhas netas que ten, Ni máis ni onde menos. vai este que parece un... Bueno, entonces agora o que podemos facer é poñelas en o lume para quentar o aceite, Sí, poñerlle a monda dunha laranxa para que lle quinte o sabor do oliva, dunha naranxa ou do limón, que des ben? do limón. Ah,
E o que facemos é estirar a masa, botamos por debaixo un pouquiño de aceite para que non se nos pega a masa na chisma, que se nos despegue ben. Cortamos fino co coitelo, enrolamos e metemos a partir. Vale, pero mira, facemos unha cousa. Que che parece se ti vas estirando? Sí. Vale, e mentras que ti estiras e cortas, Sí. eu vou arrancando Adelante. a receita salgada, vale? Porque agora só vai estirar. Fixadevos, esperade que vou apartar a tixana por aquí para que deixades a Clara traballar. Ela só utiliza aceite, Así que, nada, eu vou arrancando motores. A parte salgada de hoxe eran fideos con ameixas. Entón, para os fideos con ameixas vamos a utilizar mexilóns. Pero veredes para que. Poñemos os mexilóns no fondo dun cazo e engadimos un chisco de auga. De acordo? Só queremos que abran e que o mexilón nos solte toda a auguiña. Esa auguiña é a que vamos a aproveitar despois para facer os fideos con ameixas. Vale? Mentras tanto, vamos a dar. Eu teño aquí un par de cebolas pequenas. Clara, sabes que estas cebolas apañeinas onte van ter da miña horta? Así. Mira que grandes son bichas. Son como a obra do dormir. As miñas pouco máis grandes son, Como que pouco máis grandes? As que che vin outro día eran bastante xeitosas. Sí. Algunhas outras non son nada. Ojo que teñen estas cebolas, sabes o que son tiernas. Pero estas son as últimas. Pero as negras pican que teñen o dente. Sí? Estas son as últimas que me quedaron. Entón, claro, pues mira, hai que aproveitar todo, sabes? Aparte que estas saben a gloria, porque estas podelas cociñar enteiras, que quedan moi ricas. Por certo, ainda non son nin as patacas que me regalaste o outro día. Por vai forrar que tens moi pocas cosas. Están pocas por dentro. Sí. No lugar de presumir delas, aquí non me quero. Eu consumindo de patacas. E as patacas están ocas. Sí. Isto pode usar, non? Podes usarlo. E as favas? Como van as favas? E as famas, veo o vento, tirounos todas por un lado. Sí, porque aquel... Bueno, onte coñen unhas poucas. Sí? Sí, pero me parece que vou deixar que sequen todas. Volvonas comer secas, porque verdes. Pois sabes que o Xía Meixo temos unha tradición de Brao. De A tradición de Brao comer é fabas verdes. favas tan rimas. Claro. Fixámoslo un ano, ao final de Brao, cando apañábamos as favas. E entón, claro, apañamos un fachuquiño delas e fixamos unha boa fabada. Pleno Brao, co calorciño que fai. Eso sí, chapó, non quedou unha. O sabor non che lle quita nada. Pois explícame o que está facendo aí. Pois mira, o que estou facendo é que a masa que estirei, porque a masa como se leva moito tempo feita, está un pouco delicada. Sí. Pois o que estou facendo é cortar unhas tiras e enroladas nestes roliños. Estos son canutillos feitos, Sí. estes son de aluminio. No, estos son de tefal. O de tefal, sí, Non tefal é a marca. se pode decir. Son de teflón. O de teflón, efectivamente. Bien, son de teflón. Tefal é unha marca. Estes son de teflón, destes que Bueno, pero que non se se sabes que os agarran. vellos non sabemos falar en condición. Sí, pero se debes falar ben. Atende, entón, hai nos de aluminio, eu sei que en Brasil atocan nos de aluminio. Tamén os atopades. Tamén nos hai de lata, Sí, entonces, valen estes e valen os que son retos, os que son cilíndricos. Estes son cónicos, hai nos cilíndricos. Tamén valen. Os bonitos, Os que son cónicos son os que son en realidad. estes son os cónicos, os Os auténticos. que son redondos son os que son en realidad o das cañitas, porque as cañitas son abertas polos lados. Ah, vale. Entón, os auténticos para isto son os outros. Son os outros. Os cilíndricos. Os cilíndricos. Non os cónicos. Sí. Feito. Pois xa sabedes, ela utiliza os cónicos, pero os mellores son os outros. O feito é o mismo. E o que faz é comezar pola punta. O mellor son os outros, porque os outros cortase unha banda ancha, ponse o cilíndrico encima da masa, faise así, e xa queda roscado. Xa queda roscado. Pero estas quedan máis bonitas. Vale, pero explica como se roscan destes. Pois agora mesmo explico. Venga. Collede la tira da masa, máis ou menos, máis gorda, máis ancha, como o salga, e ides enrollando aquí no cucurucho. Sí, pero ten que ir pasando
E hai que ir pasando a de Montando un arriba, pouquinho, non? a de arriba por encima da de abaixo. Que a veces se nos escapa porque esta masa está non tuvo na nevera, entonces a manteiga fai que tire un pouco a fluxo. E se vos sobra un pouquinho de masa por aquí, pois o que facedes é aquí torcela un pouquinho para que quede así. E se sale para fora, aquí, que moitas veces sale, metedelo un pouquinho para dentro. Vale, entendido. Señores, eu continuo. Clara. E non me acordo moi ben, pero creo que deste medio kilo de fariña deben salir cerca de unhas 50 ou 60 canutillos destes. O sea, que o único que dá eso é un pouquinho de traballo, Moito traballo. despois polo resto é barato. Sí. Certo ou non? Barato, baratísimo. Posto no máis barato... Non é. Non, este é como arroz con leite. O único que pasa é que dá un pouco a lata facer. Bueno, tamén te desquicias, porque entre que empezas a torpazos ca masa, aí con ela, aí contra o mesado, Si, bueno, aquí non lle dei moito por... porque me desmontas a cociña. Tiña medo de desmontar a cociña despois que non nos fajan o presuposto. Que conste que Lidia fai as cociñas moi ben feitas, que son preciosas. Non, eso Pero, me consta. conocéndote, ti és capaz de volver a cociña inteira. O meu non quero. Vale, bueno, eu estou pelando allos, porque os mexilóns xa abriron, vale? Entón, laminamos allos, señores. Pouco técnicos, como a mí, xa se parece. Pois moi ben. Sí? E pois este non para todos, non? Eu creo que a Lidia lle diríamos deixar, sabes que... Pero que lle pode ser algo, non? Sí, pero a Lidia leva todo o día aquí traballando, non? Ah, pero... Que Lidia xa terá ganas de ir para a súa casa. Pero despois non é traballar, é real. Sí, pero tamén ten a súa familia e ten as cousas. E sabes que todos os ventres nós deixamos a ceniña preparada. De todo o corazón, porque ela tamén nos trata como redes. Pois estupendo. Xa non somos nin duque nin marqués, somos Bueno, pues redes. eso tamén vale algo, chamar a casa xa te lo tenían feito. Hombre, merece, A ver, atendede, allo laminado, douramos e incorporamos a cebola. Vale. Temos aquí un par de folliñas de loureiro para dentro. Sí. A ver. Eso é, perfecto. Vamos a coller un anaco de pemento vermello. Nos na receita puxemos pemento en conserva, vale, puxemos en conserva porque sei que para moitos é complicado conseguilo o morrón natural, entón en conserva, vale? Se o tedes natural, pois vamos. Aquí as recetas son de unha maneira, pero logo despois No, o que pasa que... nos tracoleamos. No, a de hoxe sí, a de hoxe é a primeira receta que facemos así e totalmente diferente a túa, porque queremos aprender das que saben, pero sí que despois hai unha cousa que temos que ter claro, que nós aquí temos unha variedade de produtos que ao mellor noutros países non hai, é viceversa. Hai produtos noutros países que aquí non nos temos nin en broma. Entón, pois a veces tratamos de facer as recetas para que se adapten a todos os mercados e bolsillos. Vale. Vamos co pemento para dentro. En miña casa estas horas mirando en internet. Que te está dentro da casa. Están todos as sillas, as niñas, Están todos dentro da casa. a sala, están todos. Tamén non perden detalle, porque ando eu chefe, que me fixaste mal aquí, fixaste mal ali, fixaste mal acolá. Despois danche caña, non? Sí, é o que vale. Clara, Sí. vou utilizar un par de tomatiños dos meus. Os teus? Hombre, claro, xa levo Pero utilizando. de Santiago. Hombre, claro. Xa levo Eu este utilizando. ano non teño. Non tes tomates? Tomates teño, pero o que non teño son os de Santiago. Teño de corazón de boi, que son riquísimos. Non. Si non E tes... xa lle guardei a semente para sementarlos co ano, porque a verdade é que nunca comí tomates tan sabrosos. Non, non. Esos chamalos negros de Santiago son os meus. Os mellores son os meus, que lo sepas. Así de Porque claro. tens que vender tú no mercado. Non teño que vender nada que os regalos. Eu compartos. Pois faz ben. Son os tres poderes. Que? Todo, non? Podes.
Sabedes cando vos falaba, Clara, de que a estaban vendo na casa, como estades vendo vos, porque ten unha familia numerosa, tardía, Clara, verdade? Sí, Pero agora xa é... outro día sabes cantos xente éramos para cenar? Cantos? Pois mira, 3, 5, e 4, 9, e un 10, e un 11, 12, 13, 14. Menos mal que son todos da casa, senón se viñan... Pizza. Xa quedaban a empresa. Pizza para todos. Igual, Atendede, a mesa. E con a Clara ten sobrinhos. Sobrinhos netos da mesma idade. Mais ou menos. Certo? Sí. Sí? Tens sobrinhos xa grandonos. E sobrinhos pequenos. E sobrinhos pequenos. É unha festa. A verdade é que é unha alegría. Certo? Joder, pero ainda non se contei. Non sei se podo contar. Pode, sí, que pode. O outro día díxome Silvia... Vas a ter outro neto máis? Non, Sobrinho neto. díxome Silvia. Dixo Silvia, non estaba neste mundo. Hai que buscar un novio a María Clara en que se vaya. Vai te buscar Buscar na un casa? novio a María Clara e así ya está, el día pequeno. No. María Clara o mozo non. Porque xa somos moitos e eu agora. É día grande. Día grande ten 7 anos. 8. É día grande. No. Hai que buscar que se vaya, que así non verá. É que aí nesa casa está Celi, que Celi é bondade absoluta, Sí. é doce, e despois está a traste. Despois está a Sara. Sete anos, Sara? Sara ten 2 anos menos, sí, 7. Sete. No, 8 fixo non me de mal. Para que deixaros outra palleira que é. Outro día chego ali e me di, estábamos falando e tal, e digo eu, cando cumples Sara? E me di, en abril. E dixo, ai, carai, eu tamén. Que día? O 7. E dixo, eu tamén, sabes que cumprimos o mismo día. Entón, a rapaza está toda alegre, pues temos que celebrarlo xuntos, que non sei que, que non sei cuánto. E cando ven súa nai, lle digo, Silvia, sabes que a tua filla maior e máis eu cumprimos os anos o mesmo día? E me di, ai sí, cumples en maio. E xe, no, cumpre en abril. A trapalleira é moi boa a rapaza, pero a trapalleira É fantástico. é maravillosa, que eu lles quero moito, aparte que estou así con ela despois cando chego a casa, esta era deitada encima miña e foi unha festa, verdade, Clara? Sí, verdad que sí. Son moi cariñosas. Son estupendas. Bueno, atentos, porque eu me poño de ler hoxe que teño aquí a Clara e tal. Atendede, allo laminado, perdón, allo picado, cebola picada, deixamos que doure, ok? Botamos o pemento, que refogue tamén un pouquiño, incorporamos a meixa, está abrindo, tomate natural, como este tomate é meu, sei que non leva ningún tipo de sulfato, vai con pelo, vai con todo outra vez, vale? E agora, sal. Estamos. Remexemos un pouco. Cando vexades que, no fondo, se vos separa, xa temos unha salsiña concentrada, é o momento de continuar, vale? Ok, por onde continuamos? Preguntando, por que abriche los mexilóns aí? Que tú para aproveitar... Os mexilóns non, as ameixas. No, os mexilóns. Os mexilóns sobre que agora é aproveitar a auga. No. Vale, os mexilóns despois xa comemos a pala, pero que quero é aproveitar a auga, porque nos dá un sabor especial. Vale? Atendede, estou incorporando un fideo, unha masa, que lle chaman en Brasil, sabes que lle chaman masas? É unha masa. Todo o que é pasta é unha masa. Entón, eu utilizo un fideo que aquí se chama fideo perla. É un fideo pequeno, algo grosiño e perforado polo medio. Verdade que non ten nada que ver unha masa co outra? Vale, pois esta para os fideos é especial. É para mí a máis sabrosa que hai, para o meu gusto. Entón,
Hai que pintarse antes. Ese se vai collendo o aspecto, verdade? Toma, sí. Un poquinho de azafrán, en hebra. Aí vamos. Remexemos, sabes que vou facer isto, non? Así nos queda isto empaquetado. E despois, claro, mandámoslo para o forno para que cocine todo por igual. Vale, e despois vamos nas castañillas, parece, xe? Ben, entón, isto. Hai que dar, entón, damos un pouquinho de viño branco. Vale? Que ben. Sabes que tamén sempre foi un prato que me fascinou? O que pasa é que cando como este tipo de prato, aparto as ameixas, coño unha culler Ai, que non me e como eso todo para dentro. Señores, e agora o caldo dos mexilóns, vale? Hai que sinxelo, claro. Non? Eso fai, claro. Sinxelo e A sabroso. veces los platos máis sinxelos son os menos, sabe? Sí, a verdade é que eu sempre dixen que facendo unha boa base, ti ben sabes, non? Que traballamos xuntos en moitas ocasións e tal, que na cociña moitas veces se trata de buscar unha excelencia e pasármonos a veces de voltas. Sin embargo, o que se olvida nas novas xeracións agora é de aprender eses caldos das abuelas, eses caldos concentrados, esas bases de verduras, ese tempo que ya hai que dar as cousas, certo? Que pasaba nas cociñas de ferro? Que se lle daba tempo. O sabor desa comida é moi diferente, é moi especial. Entón, temos que, eu creo que temos que retornar atrás todos, aprender a facer de novo os caldos, as sopas, os concentrados, os fondos, Facerles boas tendas, porque non venden caldos de... concentrados. caldos concentrados, que non van para nada. Hai que darle un poquinho de tempo á cociña. Eu non é. Hombre, E non ten máis. por lo menos Señores, un pouco de atención. vou facer unha cousa, claro. Unha vez que arranca a ferver, mandámoslo para o forno. Ok? Isto vai levar, nada, 6-7 minutos. Porque é unha masa que se fai ben rápido. Entón, non lle vai levar nada a facerse. Xa veredes. Se o facemos no forno, o que vamos a conseguir é que o calor sexa uniforme por todos os lados. Deste xeito, non cociña só por abaixo, que se pasa a pasta, que cociña por todo igual. Entón queda moito máis rica. Estamos. Isto vou retirar, claro. Así facemos sitio. Pois, mira que canteira temos feito nós hoxe aquí. Pois non ensuciamos, claro que sí. Vou apartando para deixar isto ben orden, parece? Que pasamos un pañiño e así eu boto unha mano. Ti que vas metendo e eu vou retirando, parece? Sí. Sí? E valas metendo, valas puñendo nun plato para despois poder quitalas e botalas no azúcar, bañalas no azúcar. Entón, temos aquí dos recipientes. Un con azúcar, vale. Outro limpo para facer o remate final. E agora precisamos un recipiente para poñer as que van saindo da frigideira, certo? E que escurra. Vou poñer un pequeno papel, pero que che molesta. Entón, neste aceite que temos a cantar na sartén, imos botar a monda de un limón que non leve blanco, que só leve a parte amarela, para que non lle dé amargor, e quítalle o sabor do aceite de oliva ou o sabor do aceite de girasol, que tamén pode ser de girasol. Ya que non lle botemos toda a monda igual, dámola aí, frita aí, Un chisquillo. frita aí un pouco con eso, Vale, perfecto. e non ten maior. Pois, que che parece se vou collendo a crema pastelera e vou metendo nunha marca? Ah, sí? Vas adiantando, que pasa aquí? É que aquí a marquesa xa nos puxo o traballiño feito, non é? Sí. Entón, teño por aquí unha maga, Co sabor das hojas. vale, a amarelinha está. Eu creo que te vou ter que traer todos os días tamén. Extraño, me gusta. Sí? Sí. Poñémonos no do máis na mano. Eu todo que sea terapia, Oiches, o que non sei se nos aguantará a xente de tirar este dos que ou... prepara. No, eu sí, é que está aí. Oxe, non temos preguntas. No. Non temos preguntas, non... Pero non me desañar, porque estamos na hora dos tapareleando e dimes, que te preguntamos? Porque Estamos
Trapeleando. Trapeleando. Trapeleando, falar tonterías. Apuntades, oiches, ven acá un segundo. Gracias. É que non se pode deixar sola, né? Eu non creo que poda gastar toda, así non pouco comigo, que? Sí, podes levar aquí. Eu contando que leve 4 penitas na casa. Si tens que levar 4? Eu 4. Que ches pedir? Fala claro. A mí me pide que máis pediría. As sobrinhas. Bueno, as sobrinhas e a sobrinha política, Silvia tamén, non? Si, pero a sobrinha política vamos a ser un día na casa. Moi ben. Ten que estar o aceite moi quente? Bueno, se está quentiño, mellor. Se está quentiño, mellor? Sí, non ves? Ten que fervear Sí. un pouco, que senón igual se pega ao fondo. Pois deixámoslo cociñar algo que cera un pouco máis. Parece? Unha vez que ten o aceite ben quente, hai que deixalo para que non se queme. Quinta que se quemen un pouquiño tampouco pasa nada, porque como despois van envoltas en azúcar, sí, bueno, non se ve o negro ese. Pero que queden douradiñas. Sí. Ti non as camufles agora. Bueno, pero ao mellor algén salen así, porque tamén non salen a mí. Se se queiman, tapadela con azúcar. Efectivamente, tápase. É punto. Tápase con É na máis xa fuera. É certo ou non? Sí, ese xa non se queda. Vale. Deixelle que queda. Non? Sí, sei que mandas ti, eu douche permiso por mandar, pero? Pero non, hai que deixarlas un pouco. Que queden douradiñas, que é como máis ricas están, certo ou non? Sí, sí, sí. A min é como máis me gusta. A máis depois teñen que quedar crocantes, porque se vos quedan moi pouco feitas, quedan blandiñas, e non vale. Sí, teñen que quedar moi ben fritiñas para que aguanten e unha vez feitas se meten en un tapo. É o que che iba a dicir. Tapado duran 3 ou 4 días. Non está, pero un recipiente de galletas. O tema é que non está en contacto co aire. Que non tenga en contacto co aire. Dura 3 ou 4 días perfectamente. Fritides unha tandada grande delas, sí. metedela nun recipiente que non lle entre o aire, Sí. e ala. Non na neveira, Na nevera non. Na nevera non, porque reblandece, a humidade, de acordo? Sí. E ti, esa masa que levas hoxe, tens que metela na nevera, senón mañá tache demasiado. Se non tens onde telas unha fresquera, sí. Entonces é mellor que a metas na nevera en unha bolsiña de envasar, Sí. e metela, e apretala ben apretadinha, e xa está. A ti non che están entrando mensaxes, Uxía? Entrou unha mensaxe, sí, porque me entrou tamén a mí. Entroume porque me dá o reloxo. Con respecto ao aceite, Sí. ¿cuánta cantidad de aceite ten que levar? Ten que cubrirlo? Non ten que cubrirlo de todo, pero sí que pola metade, polo menos, sí Ten que que estar pola mitad, que comemos. Vale. Mira os gases que ten. O qué? Pois como a xente non manda nada, porque está... Non. É que me estás arbitrando o reloxo. Xa sabes que eu son moi futurista. Me estaba vibrando o reloxo, me estaban entrando as mensaxes, as mismas que lle entran a Uxía non entran a mí. Entón, dixen, algo pasa. Pois a mí xa me entraron 3 ou 4 aquí. Que pasa que agora non me vou poñer ali. Pero, Esa deixa deixas estar nun armario. non tiene unha nariz, deixa estar aí, que estén aí, Onde manda, patrón? Ai, como se está poñendo eso. en churros, Veredes agora. Eso debe estar. Faltalle un segundinho, porque quero que absorba o caldiño, sabes? Nada máis, pero debe estar a punto. Vamos a pedir unha pejos. Mira, eu creo que esta vou llevar a volta. Pois aí, Veches, esa, ahora xa está. veches. Ahora xa está empezando a pedir. O aluno vai aprendendo, non? Hombre, é ventaxado, leva moitos anos traballando xuntos a xa se entende. Aí vamos contar porque Andrés e Maxón nos fixamos amigos. Esa é moi boa. Porque esa é digna de saber. Sí. Eu fui a traballar a un sitio onde traballaba Andrés e había que baixar unhas escaleiras para baixo. E o cociñeiro, cando me veu, parciño non, eu era xa unha persona maior. E dille aos compañeros, todos que estaban na cociña, ai, o jefe foi nos buscar unha señora Ou así. ao asilo de Carretes. E a mí pareceu moi mal que me chexera así, pero calei, como non tiña confianza, calei e tal. Entonces, comíamos, era a hora de comer, íbamos para comer, sentábanse todos, pero a mí non me deixaban un sitio para comer, eu sentábame así nunha esquinilla, viñan aquí,
sin unha esquiniña, hasta que un día, pasado 2 días, dixo Andrés, que? Clara sei que non é na casa, para que coma? Entón fixeron un sitio para comer e desde aquel día comido. E desde esa, Andrés máis eu, fomos amigos Para todo. para todo, para todo, para todo de todo, para todo. Pero sí que son detalles moi feos, moi feos. Pero bueno, sabes que pasa con esos detalles? Colle así. Esperad a que me enseñe. Ah, que sabe. Perfecto. Pois eses detalles sabes para que valen, claro. Para aprender moito. Para aprender e olvidados. Olvidaros é difícil. Bueno, pero me refiro que non vale, claro, pero non vale a pena laiarse e quedarse no, sabes, que as cousas malas. Porque as cousas malas ocupan espacio Xa, pero, e non compensa. como digo amigo meu, non vale a pena gastar polvo de pasar en miúdos, pero, Efectivamente. sin querer, gasto má polvo. Espera un poquinho para desmoldar ou a Si lo loco? no, a lo loco basta queimar. A lo loco vou me queimar, ti crees? Sí. Tens que coller, e che mellor que collas un papel ou un Para paño, qué? ou un paño, Para agarrar a cañiña? para agarrar a caña, Vale. colles así. Sabes, ahora facendo moi rico a limón. Pues eso. Mirade que chulada. Vedes? E Eso, mételo no azúcar, Crocamos. darle un baño de azúcar así ao rededor e ponlo na fonte. perfeito. Nada, vouche deixar aquí os canutillos, sí. Sí. Vamos a poñer aquí neste papel para que non se quede. Que bonita está a masa, claro. Sí, eso. Bueno, ahora empezou a coller así un poquinho de corte, Sí. pero estaba demasiado blando así. Porque fai moito calor tamén estes días, entón. Bueno, que ahora xa se empezan a notar Aí sai un poquinho o volumen. que non vai ser tan grande. Moi ben, baixamos un poquinho a forza. Perfecto. Aquí nos fideos, non olvides. Ah, é que está ben todo, eh? Alguna pregunta máis, oxe? Non, a xente xa o sabe todo. Sí, vou retirar isto, senhora, e vou a sacar o que teño no forno, vale? Porque senón vanse nos queimar. Que che parece? Perfecto. Vamos ao forno. Señores, os nosos fideos con ameixas. Aí está. Vamos a deixar por aí. Vale, agora non lo deixaron frear mentre facemos as cañitas para Vou despois. parar o forno, que non gaste o tonto, que che parece? Moi ben. Sí? Somos un poquinho máis, porque Sí, ahora creo que cho deixei sí, de máis, sí. non? Vamos. Pode mostrar o grosor de la masa. A ti non che chegan as mensaxes, verdad, hoxe? Non, ves? Están. Acaba de chegar a mí unha mensaxe que pon si podemos mostrar o grosor da masa. Sí, pero non sei como vou mostrar. Achégate adiante, claro. Achégate a cámara. É que xa me parecía a min extraño, xía. Non sei, moi, Pareces moi, Facebook. a verdade é que moi fin, canto máis fina, Non mellor. me achegues tanto, tírate para atrás, claro. Ah, sí. Canto máis fina, mellor. Porque ao estirala, ao ila enrollando, a masa tamén vai estirando. Con que leve 1 milímetro de grosor, eu creo que lle chega ben. Que non vai moi gorda, porque se vai moi gorda, bueno, pois é masa. A crema pastelera é rica, pero Sí, non pode quedar moi... se queda moi denso. rosa, non ten tan bo sabor. Sabes que, claro, Que? xa son as 9. Xa? Sí. Que pronto se nos pasou o tempo. É que poñémonos de leria. Mirade para que como vai salindo xa, como digo eu, cando salen así cousas así xa en cantidade, parece churrasco.
É que o que teñen as novas tecnoloxías, sabes, é que a veces non funcionan ao 100% como deberían. Se viches ao xente que chegaban as mensaxes e nin si, que che parece? Será así que nos estás, non? Non. Pero o xe xa sabes que non lle quito o seu traballo. Pero sabe facer gana. Clariña, Mira que bonito. hai que ir recheando porque a xente temos que deixar Bueno, pero... ao seu. Por que Pon estiramos esto todo? cala. Digo, estiramos toda? Non, porque se non botamos aquí hasta está. Bueno, A xente tamén ten Pois se que... queres non estiramos máis. Claro, xa vimos o proceso todo. Vale, Sí. pois esta masa mucho se importa, non ves? Pois xunta a conversa. Si se queda aquí. Ou, espérate, Clara, podo che molestar? Sí. Fai unha tanda máis horas. Pago? Unha tandinha máis delas. É que... Nós estamos cómodos, certo? Eu, sí. Vamos a comer ben delas. Garantízolo. É claro, ten que levar unhas poucas, fai outra. Temos tempo. Sí? Que che parece se vou enchendo? Bien. Podo? Entonces, e non deixes que hai malas de sartén por culpa de encher as outras. Non. A ti se te vexo eu moi ansioso por ti. É que eu estou así un pouco menos. Así. Pues están muy bonitas, ¿eh? Aquí. Perfecto. Nada, así que vamos a poner estas. Voy a retirar estas que tenía aquí, ¿parece? Sí. No, mellor espero. Esa falta de un pouquinho. A caras. No, ese sí me deixaba. No, decía que iba a ser osado de sacarlle as formas. O mellor que non. No, sí. Lo sufrí. Lo sufriste. Vedes? Aquí. Sí, ella así un poquinho máis arriba. Máis para fora. Sí, para que quede normal. Espera un segundo, que ahora... Sí, sí. Tiene moi lambona. Tens que poñelas así, para arriba, para que non che caia a crema para fora. Vale. Ela con o meu cuchillo. Que buscas? Un cuchillo pequeno? É que de estar ahora cas mans, cas cañiñas. Claro, teño as algo Resbalas, grasas. non? É resbala a manga pasteleira. Pero mira. Ahora xa van como avións. Se faz un nudo na... Non é deso, eso teño. É porque a manga é plástica, entón, pero agora queda moi chulo, só non? Sí. Mira, ves, a veces pasa o que pasa, quedanos así, un pouco brochas. Pero pasámoslas por azúcar e ese morocho xa lle cubre un pouco. Quedou moi fino ese morocho. Sí, por non decir, como dimos cubanos, prieto. E por qué? Se non ten mal ningún. Non, pero... Tamén en Brasil son pretos. E non somos brancos. Que é o problema? Verdade? Sabes que eu de pequeno era tan moreno que na casa, bueno, a verdade é que tampouco me dicían con maldade, eu era o preto, o negro, o xitano, pero non me dicían nunca con maldade nin en tono despectivo, olliño, que Sí, estou sí. falando dos meus irmãos e que ninguén se ofenda. Vamos, non me ofendía eu, que hasta me parecía ben, pero é porque a nos nunca nos meteron cousas raras na cabeza, quero dicir, nunca houve diferencias, vamos, con ninguén, nunca houve diferencias con ninguén. Ninguén sobre saber que está por aquí alguén de raro, non era pregunta, era alguén que lle dou a me gusta a página. Pois é unha cousa que eso sí que temos que agradecer a meus pais, que soubésemos respetar a todo. Deche e o quitache. A quen? Olha. Quitei, porque non vai. O que é increíble que ainda hoxe a xente se cuestiona esas cousas, non? Sí, Unha orientación sexual, unha cor de pelo, unha tontería así. Pero Hai moita tontería todavía, verdad? Desgraciadamente. Por sorte, bueno, a miña filla desas cousas xa
non se cuestiona porque nunca estuvo editada nesas... Que Claro, maldade. esa é a historia. Pero sí que é increíble que ainda exista... Bueno, eu xe, con estas tonterías que hai hoxe, que a veces os políticos se pasan de voltas e nos queren meter cousas na cabeza, e o que fan é que a poboación a tonta, certo? E a xente, sobre todo, mira o que está pasando en Estados Unidos agora, e está creando unha diferencia social moi grande. E son cousas que eu non acabo de entender, porque nunca nos plantexei. Xa, porque non... Mira, ti lembraste, cando nos empezamos a traballar xuntos, lembraste, Clara? Sí, non sei que vas contar. Non Non sei que vas contar. Pois, conto cheo rápido. Creo que nesas datas, ou pouco despois, se legalizou o matrimonio homosexual. Eso sí. Lembraste? Sí. E a mí me daba moitísima rabia cando a xente, por moda, decía: ai, que eu teño un amigo gay, por moda. E ti dicías... Aquela era unha moda. En mira. a moda para a xente que é tonta, Xa. estúpida. Vou dicir unha cousa que é moi importante. Que pasou? As cañitas pódese facer de hoxe para mañá, pero solamente se poden rechear no momento de servirlas. Porque se non reblandece a masa. Non haber reblandecida a masa, a cañita non é tan rica. É dicir, a masa, digo, a crema pastelera, deixamos nunha masa e vamos recheando. Sí, no momento que... Pois está. No momento que faga falta comer as cañitas, pois recheas. Ti queres facer e levar pois para un sitio unhas cañitas e o que faz é levar as cañitas e por outro lado leva a crema aparte, porque senón cando chegues a casa dos teus amigos as cañitas están reblandecidas. Moi ben. Entendido, jefa. Iso é moi importante. Bueno, la última. Pois sabes o que che comentaba antes, que daquela parecía que era unha moda, Sí. cando o que debería ser é unha cousa tan normal e tan respetable e Pues non claro. plantexarse nada. Sí, O sea, sencillamente non plantexarse Pero nada. é que non fomos educados para Nos somos educados. non fomos educados para moitas cousas. E... Bueno, por sorte as cousas van cambiando. Bueno, xa levan anos, Se levan moitos anos. Se levan moitos anos. Pero pareceme moi ben, porque a ver, hai cousas que non teñen pé, ni cabeza. Efectivamente. No mundo collemos todos, e cada un temos as nosas maneiras de ser. Efectivamente. Bueno, claro. Sí. Que che parece se deixamos aos nosos amigos de todas as puntas do mundo tranquilos por hoxe? Pois a mí dame pena deixaros quedar, pero... Sí? Pero bueno, Pero eche así. es así. Eche así, porque mira, nos quedamos fritindo estas capas que nos quedan aquí na sartén, certo? E pasar por azúcar, como fixamos antes, e rechear. E se acabou, non ten máis historia, vale? Entón, que lle mandar un saludo a que este fora. Eu quero lle mandar un saludo e a toda esa xente que nos estuvo escoitando, nos estuvo aguantando por estar tonteando aquí. Como tonteando non, fixemos algo bo, que... Fixemos algo, pero falamos todas e deixamos falar nada a eles. Bueno, porque se eles falan non temos un problema aquí. Me vamos a volver loco. Bueno, pois nos vemos o vindeiro fin... Bueno, vindeiro venres, como sempre. Todos os venres, xa sabedes, aquí, ás 8 da tarde. As citas da semana que ven non me lembro delas, hai que desculpar. Teñolle que dar moitas gracias a Clara Verde, que como se chama, por vir hoxe a botarnos unha man e ensinarnos como se fai esta maravilla. Garantizo vos que ides a soñar, e se non xa me contaredes polas redes. E nada, desexo vos que vos cuidedes moito, que estedes ben, e todas as cousiñas, certo? Todo mellor, Todo mellor, sempre. como para nós. Bueno, que, prometes un día voltar? Sí, Sí, faríalo outra vez. sí. Bueno, pois... Eu non sei con que, Non sabes con que? non sei con que. Xa veremos, non te preocupes. O meu repertorio é moi corto. É moi largo, garantizo por eu. Clara, teño unha idea moi boa. Sí, bueno, agora temos programados os 3 seguintes, porque despois de hoxe quedan os 3 programas. Entón, se voltamos a facer máis programas destes, o seguinte prato que tens que facer é unha empanada moi rica que faz ti. A ver.
fai que queiras. Digo, Eu propoño unha que a mí me gusta, fai que queiras. vamos, a ti te gusta de carne, pero... Ti que queres facer? Eu, pero... Calquera, non? Calquera? Non. Se que calquera faz de carne, o sea que non me preocupas. Pois xa está. O que pasa é que de carne é moi blandiño. Sí, pero está Reblandece moi moito a... Reblandece moito a... Pero está moi boa. Eso sí, botelle chourizo, bueno. La empanada de carne con chourizo. Señores, non podríamos máis. Oxe, hai unha pregunta. No, no nos enseñas de cerca. O que, as cañiñas? Sí, enseñamos todo de cerca, claro. Sí, sí. Pois espera, Sí. retiro, A ver, dice. retiro isto, no. Vamos os dous, ti vas cas cañiñas e eu vou Sin caso. cos fideos. No, ti colles a A foto. bandexiña esa, vale? El que nos así nos apreciará. Non se aprecia ben todo? Pois vamos agora con apago, feito. Este ainda queima un chisco, eso non queima, claro. Colle papel. Non, xa teño aquí o palo. Estamos? Sí, eu sei. Pois veña. Que tal estamos, Uxía? Vésenos ben todo? Un pelín oscuro. Un pelín escuro? Ah, claro, porque lle tapamos agora as pantallas de iluminación. Pero espera que Uxía, mira que Uxía vai moi rápida. Non se ve ben. Ves? Está áxida. Ahora que tal, Uxía? Moito mellor. Eu estou así bailando porque este daqui da man esquerda está quente, así que Pois as miñas cantas non dan, pero é que se me vai a boca. vais echa boca. Bueno, non se verás como se nos vai a nós. Señores, vémonos o vindeiro fin de semana. Bueno, vindeiro ben, sí, fin de semana, que xa é. Sí, Tarde noite. Hoxe fideos con ameixas e as cañiñas de Clara fritidas. Eso. Así que a ser vos, a cuidarse moito.